A min dábame moita tristura o asubío do tren. Cando era no bo tempo duraba pouco, pasaba rachando o ar como un paxaro. Pero no tempo das chuvias perdurables ía e viña por sobre de nós, arredor de nós, estarricándose, subindo e baixando por enriba dos nubeiros, mergullado nos profundos da terra, rolando polas canles do sangue noso. Era un laído rondo, axordado, ouveado, que metía a pena no corazón. Alonxábase, facíase mol, e o tren arrastrábao após de sí como un pano longo, como un fume vagantío, ata desaparecer. Entón o silencio debruzábase outra volta en col da cidá e tornaba a ouvirse máis rexio e seguido o escachar da chuvia nos teitos e o vomitar dos canos nas lousas das rúas. Con todo, o asubío do tren era como unha escampadela e cando se deixaba de ouvir, semellaba que chovía máis arreo, con raiva aínda maior. Dun xeito ou doutro, eu sempre estaba agardando o asubío do tren. Aínda sendo triste, como se fose unha carta leda de alguén, como unha nova que chegaba de lonxe, como un aceno que pasaba chamándome, que fuxía daquela cidá, daquela esterqueira tullida, solagada baixo a auga dos ceos.